Por outro lado, Dono tamén quería adiantar que o Concello da Estrada ten pensado o que é conseguir terreos públicos, terreos para o Concello, dentro do que será o futuro polígono industrial de Toedo. É dicir, pretende chegar a convenios ou comprar directamente terrenos nese polígono para, nun futuro, tentar de poder contar con unha bolsa de solo industrial municipal propiedade do Concello da Estrada. Concello, na política industrial do Concello, é evidente que ten que ter instrumentos. E o instrumento fundamental para poder actuar de maneira activa na creación de empleo e no asentamento de novas empresas na Estrada é de que o Concello dispoña dun instrumento fundamental como é o suelo industrial de titularidade pública. Por lo tanto, a idea do goberno é facerse co maior número de metros cuadrados posibles de terreo na futura ampliación do polígono industrial de Toledo para no seu momento, cando se faga esa ampliación do polígono de Toledo, o Concello da Estrada teña un instrumento básico de solo industrial, de utilidade pública, para poder actuar, como digo, activamente a hora de plantear o crecemento económico, o desarrollo económico do noso Concello. Como pode todo o mundo entender, é un instrumento básico o poder ofertar este solo público para actuacións que o Concello considere que son de máximo interés a hora da creación do empleo e a hora da creación de riqueza no noso Concello. E, polo tanto, isto é o que se está planteando.